O Bloque Nacionalista Galego imos levar ao pleno ordinario deste mes de xaneiro, que se vai celebrar o vindeiro luns, unha moción que ten por obxectivo garantir un servizo de autobús urbano de calidade e baixo xestión pública na cidade de Vigo. Unha moción que vamos levar a debate nun momento no que se ten iniciado a nova licitación do servizo de uso urbano, un proceso no que estamos a ver de maneira clara que constata a falla de vontade do Goberno municipal para aproveitar a enorme oportunidade histórica que representa a concesión actual iniciada no ano 1994 e que, por tanto, nos abriría a porta a dotar, por fin, Vigo dun servizo de transporte urbano á altura da maior cidade de Galiza. Neste sentido, en OBNG temos que denunciar de maneira clara e rotunda que os pregos que se veñen de publicar neste proceso de licitación son moi decepcionantes, confirmando que o que quere ofrecer o actual goberno municipal é máis do mesmo, pero cun custo económico superior. Nese sentido, temos que lamentar que, a pesar de que o estudo encargado polo propio Concello recollía nas súas conclusións a necesidade imperativa de mellorar as frecuencias, as liñas, a puntualidade, que son as principais demandas da veciñanza, o que vemos é que o Goberno municipal con estes pregos o que decide é manter o mesmo número de autobuses da actual flota, manter, por tanto, ademais, o mesmo cadro de persoal e recoller un máximo de kilometraxe que continuará por debaixo do que o Servizo de Bus Urbano viña desenvolvendo en 2019 antes de que se perpetrase ese recorte brutal de máis de 250 frecuencias diarias que se mantén dende a pandemia. Por tanto, con estes pregos, o Goberno de Abel Caballero está a inviabilizar na práctica a mellora sustancial e imprescindível que require o servizo de bus urbano da nosa cidade. Ademais disto, temos que expresar a enorme preocupación a respecto dun elemento que é central en relación ao modelo de transporte urbano e é que neste momento, con estes pregos na man, descoñécese cal vai ser o alcance das modificacións que se poidan producir no actual mapa de liñas, que é o mesmo, o vixente, o que se incorpora para a nova contratación e donde vemos que non hai ningún tipo de constancia de que vai haber un novo mapa de liñas, ese novo mapa de liñas prometido desde hai máis de 10 anos polo Goberno municipal e, por tanto, tamén vemos como se desiste de adoptar unha decisión moi importante como é a de actualizar os tempos de traxecto das diferentes liñas para garantir tamén un modelo de servizo de bus urbano moito máis puntual. Por tanto, o que se pode comprobar nos actuais pregos do proceso de licitación é que se quere manter un mapa de liñas obsoleto, ineficiente, que non conecta o conxunto da cidade e que, dende logo, non ofrece o servizo necesario aos nosos barrios e parroquias. O que sí que se incorpora é un incremento moi significativo dos custes cunha previsión do aumento da subvención municipal, que neste momento se sitúa en alrededor de 13 millóns de euros e que podría elevarse, tal e como figura nos pregos, até 20 millóns de euros o ano e mesmo a posibilidade de que se eleve aínda máis o prezo do billete ordinario que, compre lembrar, xa é o máis caro de todas as cidades galegas, tanto no billete ordinario como nas tarefas bonificadas. En resumo, o proceso de nova licitación que vai rexir o funcionamento do servizo de bus urbano en Vigo, o que ofrece é pagar máis polo mesmo servizo insuficiente e deficiente, pero con buses máis novos. Non máis buses, pero sí buses algo máis novos. Nestas condicións, por tanto, a xestión privatizada do servizo de bus urbano ameaza claramente con se converter nunha nova hipoteca que vai engadir 9 anos máis a condena dun servizo de bus urbano que non está á altura das necesidades das viguesas e dos vigueses. E con esta moción o BNG dicimos algo moi importante, e é que estamos a tempo de impedir que se dilapide esta grande oportunidade histórica e que poidamos poñer en marcha un outro modelo de servizo de bus urbano baixo xestión pública a través da remunicipalización que vimos demandando dende hai moito tempo, pero que pivote tamén no deseño imprescindível dun novo mapa de liñas, o aumento de frecuencias, a mellora dos horarios e que inclúa tamén o despregamento dunha liña cero, dunha grande liña distribuidora que una dende o barrio de Teis a Tenavia, permitindo conectar o resto de liñas de autobús. Temos a oportunidade aínda, e estamos a tempo de facelo, de deseñar un novo modelo de autobús que tamén inclúa medidas
medidas como a ampliación do billete de transferencia, coa posibilidade de que se realicen até 2 transbordos gratuitos no período de 60 minutos, desta maneira para facer máis útil o funcionamento do propio servizo de bus, para avanzarmos na integración intermodal, isto é, conectar e coordinar mellor o funcionamento do bus urbano con outras modalidades de transporte e de seguir a reducir o prezo do billete, incluindo a gratuidade permanente, que o BNG defendemos ten que ser garantida como permanente para todas as persoas menores de 15 anos, máis tamén para as persoas desempregadas en situación de vulnerabilidade social. É por iso que nesta moción o BNG trasladamos unha serie de acordos básicos. O primeiro é desistir do procedimento de licitación pública que se ten iniciado para comezar no inmediato os traballos necesarios para dotar o Concello de Vigo dunha empresa pública municipal de transportes como xa teñen un número importante de concellos no conxunto do Estado español. E, en segundo lugar, convocar con carácter urxente o Consello Sectorial de Transportes do Concello de Vigo para definir de maneira participativa, de maneira dialogada, contando con todas e con todos as condicións que deben rexer o futuro servizo de autobús urbano, apostando na súa mellora. Frente unha nova licitación que ameaza con máis do mesmo, pero máis caro, o BNG creemos que Vigo non pode perder a oportunidade de dotarse dun servizo de bus urbano á altura da grande cidade que é. Tal e como anunciamos onte, cando se tivo coñecemento público da decisión do Xulgado de Instrucción número 3 da nosa cidade de imputar como investigada a conselleira de Área de Seguridade do Goberno de Abel Caballero dentro da causa xudicial aberta após o tráxico, moi tráxico, accidente nos Altamontes producido nas festas de Matamá do ano 2024 e que custou a vida dun veciño desta cidade. O BNG vimos de registrar unha moción de urxencia para exixir a depuración de responsabilidades, que se transparente as causas que provocaron este gravísimo accidente e a resposta municipal, máis tamén para algo que, en opinión do BNG, é fundamental, que é adoptarmos medidas, dar pasos para evitar que algo así non volva a suceder nunca máis. Creemos que a situación aberta despois da imputación da señora Patricia Rodríguez Calviño é absolutamente insostível para o goberno de Abel Caballero. O alcalde ten que dar a cara, ten que darlle explicacións á cidade, ten que reaccionar diante dun feito gravísimo, como que unha concelleira do seu goberno veña de ser imputada nun procedimento xudicial tan grave, tan importante como o que atinxe o accidente dos Altamontes, e, dende logo, o BNG, tal e como xa defendimos de maneira clara e rotunda no propio pleno da corporación, creemos que a señora Rodríguez Calviño non pode continuar ningún minuto máis á frente da área de seguridade e, por iso, a través desta moción de urxencia, exiximos que o goberno de Abel Caballero deixe de mirar para outro lado, deixe de fuxir deste grave problema e asuma as responsabilidades políticas que se derivan das graves deficiencias que se detectaron nos mecanismos municipais de control e de seguridade. E esa asunción de responsabilidades ten que principiar, no mínimo, polo inmediato cesamento de Patricia Rodríguez Calviño como concelleira da Área de Goberno de Seguridade, Contratación e Festas. O BNG vamos a insistir tamén a través desta moción de urxencia en demandar, en reclamar a creación dunha comisión especial de investigación que teña como único obxectivo esclarecer de maneira exhaustiva, de maneira profunda, as circunstancias que rodearon o accidente mortal ocorrido nas festas de Matamá, determinar as responsabilidades políticas e administrativas correspondentes e analizar o funcionamento dos servizos municipais implicados, propoñendo en detalle medidas correctoras. Mais non abonda só con garantir que as viguesas e os vigueses van recibir toda a verdade sobre o sucedido. Creemos que estamos tamén na obriga de despregar medidas adicionais que eviten que volva a suceder e, por iso, dentro dos acordos que recolle a nosa moción, incluímos tamén a instarmos, reclamarlle ao Goberno Municipal a elaboración e implantación con carácter inmediato dun protocolo municipal de inspección, de control e de autorización de atraccións de feira e instalacións similares que inclúa procedementos claros de actuación, criterios técnicos obxectivos e mecanismos efectivos de control.
Neste sentido, demandamos tamén que se revise de maneira integral o conxunto da normativa, das ordenanzas, das instruccións internas, dos protocolos xa existentes no Concello de Vigo en materia de seguridade no que ten a ver co conxunto dos eventos públicos que se desenvolven en Vigo, co obxectivo non só de adaptalos á normativa vixente, sino tamén e sobre todo de reforzar a prevención de riscos. E por último, hai que sinalar tamén a necesidade fundamental, a necesidade absolutamente relevante de dotar os servizos municipais da área de seguridade do Concello de Vigo dos medios humanos e materiais necesarios, garantindo desta maneira que hai unha estructura suficientemente dotada, con formación específica e tamén, por tanto, con capacidade efectiva de actuación no ámbito preventivo. Levamos 538 días dende o gravísimo accidente producido nesa atracción de feira nas festas de Matama. 538 días dun silencio insoportável, indecente e ofensivo por parte do goberno municipal. E a cidade non pode agardar máis tempo a resposta que merece, que ten que pasar por dar conta de toda a verdade do sucedido, por investigar caia quen caia o que pasou, mas tamén por despregar medios para que algo así non volva a suceder nunca máis.